as propostas e as políticas da Unión Europea teñen un gran impacto na saúde da cidadanía. Por un lado, todo intento privatizador e todo intento de reducir os orçamentos públicos influyen no desmantelamento e na privatización da sanidade pública. Nós demandamos que, de unha vez por todas, a Unión Europea deixe de interferir e que promova e apoie servicios públicos de saúde. Por outro lado, temos dúas axencias moi importantes na Unión Europea, que é a Axencia Europea do Medicamento e a Axencia Europea de Seguridade Alimentaria, que as súas decisións tamén teñen un impacto na saúde das persoas. Neste sentido, queremos medidas, además foi un debate que xa se fixo con relación á Axencia de Seguridade Alimentaria, queremos medidas contundentes para evitar o conflito de intereses nestas dúas axencias. E hai outros dous temas moi importantes para a próxima legislatura, que son conseguir a prohibición do glifosato, deste herbicida que a Axencia Internacional de Investigación do Cancro dice que é canceríxeno en animais e posiblemente canceríxeno en seres humanos, e, por outro lado, conseguir tamén que a Comisión Europea poña as medidas para conseguir a prohibición dos disruptores endocrinos nos cosméticos, nos envases que están en contacto cos alimentos, porque é unha resolución que está aprobada no Parlamento Europeo e que pide a prohibición antes de xuño de 2020.